As aulas do Viveiro de Empresas en Espiñeira acollían esta mañá o acto de presentación do Obradoiro de Emprego de Hostalería de Boiro. Durante un período de 6 meses, dende outubro a marzo, os 16 participantes nesta modalidade formativa, todos eles menores de 30 anos, incluídos no ficheiro do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil, formaránse en dúas especialidades, unha de operacións básicas de cociña e outra de operacións básicas de restaurante-bar. Neste obradoiro vanse a impartir 2 certificados de profesionalidade, que serían de nivel 1, operacións básicas de cociña e operacións básicas de restaurante e bar, contando con 8 alumnos traballadores por cada especialidade formativa. Neste primeiro día de clase, os alumnos tiveron a visita do alcalde, José Ramón Romero, e do concelleiro de Xuventude e Comercio, Marcos Fajardo. Os dous destacaron a importancia da iniciativa de cara a mellorar a empregabilidade e as cualificacións dos alumnos. Espero que esta formación vos sea útil e que encontredes en emprego. Desde o Concello de Boiro, un dos pilares que queremos poñer en marcha de emprego é o tema turístico, e esta é unha forma de empezar pola base, formando os traballadores e traballadoras en tema de hostelería, tanto en cociña como en tema de café bar. Bueno, espero que sea do voso proveito, aproveitado, porque creo que vai ser moi interesante. Pasados 6 meses, os alumnos participantes no Obradoiro, cofinanciado pola Iniciativa de Emprego Xuvenil e o Fondo Social Europeo, obterán un certificado de profesionalidade nivel 1, co que seguro mellorarán as súas posibilidades de poder acceder ao mercado laboral.